14 alumnos de FP, de centros educativos da provincia de Pontevedra, comencen en marzo un período de prácticas no estranxeiro ao beiro do programa Erasmus+. Son alumnos dos concellos de Cambados, a Illa de Arousa, Tui, Redondela, Pontevedra e Vilagarcía, e que estudan xestión administrativa, operacións subacuáticas e hiperbáricas, cultivos acuícolas, actividades comerciais, operacións de laboratorio e sistemas microinformáticos e redes. As prácticas onde as van a realizar? Pois realizaránas nos países de Portugal, Italia, Malta, Irlanda e República Checa e terá unha duración entre 3 e 6 meses. E, en función do destino, do país de destino e da duración das mesmas, as contías que se achegarán oscilarán entre os 3.500 e 8.000 euros. E de xuventude, pois pasamos a deportes. Falo das novidades respecto ao Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, un plan que ao pouco de tomar posesión puxemos en marcha, dotado con 4 millóns de euros para concellos de menos de 50.000 habitantes e onde se fixo un reparto desos 4 millóns basicamente en función da poboación. E hoxe aprobamos os primeiros recursos deste Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas cun importe de 240.000 euros que irán para os concellos de Pazos de Borbén, Barro e Redondela. E os tres van a recibir a contía máxima aprobada para cada concello e indo ao detalle, Pazos de Borbén. Pazos de Borbén recibirá 35.000 euros para a cuberta dunha pista de pádel e é un proxecto o da cubrición da pista de pádel que supera os 62.000 euros e que a Diputación vai financiar ao 100%. Pois os 35.000 euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas lle sumamos 27.500 do Plan máis provincia. Por lo tanto, xa digo, a cubrición da pista de pádel do Concello de Pazos de Borbén vai ser financiada ao 100% pola Diputación. Barro beneficiarase de 38.000 euros para a sustitución da cuberta do pabillón polideportivo. E Redondela recibirá 164.000 euros, que irán destinados para sustituir o césped artificial do campo de fútbol de Chapela. E aquí, pois, hacia o final da rolda de prensa, completarei unha información con respecto a este proxecto de sustitución do césped artificial do campo de fútbol de Chapela no Concello de Redondela. E agora, turismo. Dúas áreas, a do deporte e a do turismo, como xa sabedes, estratégicas para este equipo de goberno. E aprobamos 280.000 euros para financiar a prestación de servicios de información e atención ao público nas 32 oficinas de turismo da rede Inforrías Baixas. Os fondos, que van ser para sufragar os salarios dos profesionais que atenden aos turistas e que teñen unha subvención máxima de 14.000 euros para aquelas oficinas ubicadas en municipios turísticos. E unha semana máis traemos máis recursos para os concellos a través do Plan máis provincia, dotado con 48,2 millóns de euros para transformar a provincia. Hoxe aprobamos preto de 1,7 millóns de euros para 10 concellos. Trátase de Gondomar, A Guarda, Meis, Mos, Ponte Caldelas, Ponteareas, O Porriño, Redondela, Salvaterra e Vilanova. Para non estenderme moito en cada un do que se benefician estes 10 concellos, logo nas notas de prensa que vos remitiremos pois irá información máis detallada, pero si vos quero salientar en que se traducirán estes 1,7 millóns a grandes rasgos. 1,3 millóns que será para a contratación de 101 persoas desempregadas en 7 concellos no marco da liña 3 do máis provincia, que é a de activación de emprego. Preto de 262.000 euros correspóndese coa liña 2 de gasto corrente para Mos, O Porriño e Vilanova. Extraeremos a liña 1, con 166.000 euros para o Concello de Redondela. Liña 1 que é de investimentos. E con respecto a este último caso de Redondela, do que falei cando me referín
ao plan extraordinario de infraestructuras deportivas, pois dicir que imos financiar ao 100% a sustitución do céspede artificial do campo de fútbol de Chapela. 164.000 euros que son procedentes do plan extraordinario de infraestructuras deportivas, ao que lle sumamos os 166.000 euros do plan máis provincia, un investimento total de 330.000 euros para mellorar as instalacións deportivas e os servicios do Concello de Redondela. Como ven, seguimos tendendo pontes para que esta provincia vai a máis e os datos son claros. No que vai de ano, ao beiro do plan máis provincia, temos xa aprobados 6 millóns de euros para os concellos da provincia. Preto de 5,4 millóns de euros na liña 3, que é a de activación de emprego, para que 34 concellos contraten a 443 persoas desempregadas. Isto supón que en pouco máis de mes e medio temos aprobado o 58% desta liña. E tamén preto de medio millón de euros da liña 2, que é a que permite afrontar gasto corrente. Aquí xa hai beneficiarios 5 concellos da provincia. Da liña 1, que vimos de estrear, pois hai un concello beneficiado, Redondela, con 166.000 euros. E ora, noutro orden de cousas, xa falando con a Administración Electrónica, pois aprobamos o novo convenio entre a Diputación e as entidades locais da provincia para a prestación do servicio de Administración Electrónica dotado con 2 millóns de euros. Como saben, este servicio ven sendo prestado pola Diputación desde o ano 2016 a través de convenios cas entidades locais e a vixencia deste convenio remataba agora en marzo. Por iso, o que fixemos foi poñer en marcha un novo convenio que se estenderá ata marzo do ano 2027, a do que se van a beneficiar todos os concellos de menos de 20.000 habitantes e as entidades locais menores e concellos de menos de 50.000 habitantes adheridos ao anterior convenio. E que servicios imos a incluir neste convenio? Ben, pois unha ferramenta fundamental e diría que imprescindible nos concellos, como é a plataforma Xestiona, que permite a consulta de expedientes, procedementos, realizar trámites, o que é a formación do persoal da entidade local e tamén o soporte e mantemento. Por lo tanto, en resume, seguimos dando pasos cara adiante para modernizar os concellos da provincia e facilitar as relacións entre a cidadanía e a administración. E logo, pois, fora do que a Xunta de Goberno, hai un asunto de sumo interés que incluímos e do que demos conta na mesma. Como saben, no ano 2030, España, xunto con Portugal e Marruecos, van a organizar un dos maiores eventos deportivos no eido futbolístico, que é un mundial de fútbol. Pois ben, nós, desde a Diputación, queremos que se xogue na provincia e queremos que Baleido sexa unha das sedes do mundial e imos a traballar e a cooperar co resto de administracións para que así sexa. Como saben, o mércores participamos nunha reunión na que estaban a Federación Española de Fútbol, a Federación Galega, o Celta, a Xunta e o Concello de Vigo. E nela informáronnos dos requisitos a nivel de infraestructuras que son necesarios para acoller un evento deste calado como é un mundial. Pois ben, eu quero facer público que desde a Diputación, dentro do seu marco competencial e tamén cas disponibilidades orzamentarias, comprométese a facer todo o posible para que o Estadio de Baleidos sexa sede do Mundial. E xa o dixen moitas veces, o deporte é unha área estratégica para este Goberno. A través do fomento do deporte, pois non só melloramos a saúde da poboación, senón que dinamizamos a actividade económica e seguimos a consolidar a provincia como unha potencia turística. Xa digo, xa remato, eu quero que o Mundial do 2030 se celebre na provincia, se celebre en Baleidos e mantendida con todas as administracións para que sexa posible. Isto no que se refire á Xunta de Goberno, no que se refire ao Pleno, unhas breves pinceladas, un pleno ordinario, unha sesión de despedidas e benvidas. A benvida será para
Francisco Ferreira, alcalde de Gondomar, que toma posesión logo da renuncia do que era o voceiro socialista Carlos López Font, que concurriu nas eleccións ao Parlamento de Galicia, que vai a tomar posesión como deputado no Parlamento de Galicia. Despedidas a de unha grandísima compañeira, Marta Fernández Tapias, que renuncia ao seu cargo de deputada. Desde aquí, pois, lle quero agradecer o excelente traballo que realizou e tamén desexarlle moitísima sorte no seu futuro. E, ademais, debateremos unha moción presentada polo Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno Central a que estude alternativas ao actual trazado da AG57, de xeito que afecte menos a veciñanza e tamén que teña menos impacto ambiental. E do mesmo xeito, aprobaremos unha modificación de crédito por 420.000 euros, procedente da anulación de proxectos para executar obras nos concellos da provincia. Tamén aprobaremos o novo regulamento da Escola Infantil de Príncipe Felipe para adaptalo ao da Consellería da Política Social e modificaremos o convenio para a vixiancia e inspección en materia de residuos nos concellos de menos de 50.000 euros para adaptar as bonificacións á data do inicio do servicio que ponemos en marcha este mesmo ano. Eu, pola miña parte, non teño máis que engadir e quedo á espera de as preguntas que teñades a ben formular. Bueno, aquí hai un dos requisitos imprescindibles é a capacidade que ten que ter un estadio para ser sede do Mundial. Está en 45.000 seguidores e, polo tanto, pois sí, hai que realizar obras para dar cabida a ese número mínimo de seguidores. Lóxicamente, as obras que se están proxectadas e sobre as que levamos traballado e xa pedindo celeridade ao Concello de Vigo, o de Grada Gol, pois xa é unha obra determinante para poder acoller o Mundial. O sea, esa obra, xa, con esa obra cumpliría o requisito da capacidade? Na capacidade hai que facer obras a maiores. Non dá. Non dá. Hai que facer... Home, a falta de propostas técnicas bueno, en base á estrutura do que é das gradas, pois a mellor hai que suplementar algunha máis para arriba ou demais. Hai algún límite presupuestario por parte da Diputación? Non, nós, eu decía antes, en base, para nós é importante ser acoller sede do Mundial. O noso compromiso orzamentario co Estadio de Balaídos o vimos de demostrar nos orzamentos, onde xa os do 2024, que entraron en vigor o día 1 de xaneiro, contemplou unha partida de 2,5 millóns de euros, cando o Concello de Vigo só contemplou 300.000 euros. E nós vamos a seguir nesa liña. Sí, bueno, se fixaron unha serie de subsedes por todo o que é Galicia, pola provincia, onde se recollen estadios ou campos de fútbol de maior e menor entidade. Sobre o tema da despedida, non só de Marta Fernández Tapias, senón a súa substituta xa está elixida, pero falta o tema da vicepresidencia. O sea, vai manter, e con unha persoa de Vigo, vai se manter? Bueno, eu o da sustituta vos contextualizo. Cando son as eleccións municipais, se elixen os concelleiros que logo teñen que elixir os alcaldes de cada corporación, e ao mesmo tempo a par, por partidos xudiciais, se elixen os diputados. E aí, nese momento, cando se fixan por partido xudicial, os diputados titulares e tamén quenes son os suplentes. Neste caso, é Partido Xudicial de Vigo, e o suplente número 1 era Luisa Sánchez. E Luisa Sánchez será a persona que sustituya a Marta Fernández Tapias. E logo, pois, desde o momento en que incorporamos un novo perfil, pois, eu teño unha serie de criterios que xa de primeiro momento pois veño aplicando para configurar o novo goberno provincial. O primeiro, pois, o mérito; o segundo, a diversidade e a complementaridade dos perfis; e a atención territorial. De xeito que eu quero que todas as zonas da provincia, ademais así está sendo, porque somos o único partido que temos representantes en todos os partidos xudiciais. E contra a de Luisa Sánchez isto non vai ser distinto.
Eu, xa me escoitastes aquí en rolda de prensa, vou a seguir sendo coherente, como non podía ser de outra maneira, e Vigo terá, como mínimo, a mesma importancia que tivo no anterior goberno. Eso xa o manifestei no seu día, e eu veño a manter. Estábamoslo a cumplir con Marta Fernández Tapias e ímoslo a cumplir con Luisa Sánchez. Que? Entendede que, neste momento, Marta Fernández Tapias ainda é ainda non se presentou a renuncia. Despois, cando se presente a renuncia... E logo, pois, eu o manifestei tamén onte, que os territorios que van ter a importancia que corresponda. Non. Sí, dar conta da súa renuncia, sí. E no seguinte, si tomaría posesión xa? No seguinte, ahora, hai un trámite que é a solicitude da acta de Luisa Sánchez, en canto se nos pida a acta, xa podemos no primeiro pleno que se celebre tomar posesión. Algo que aconteceu con Carlos López Fon, que presentou a renuncia hoxe precisamente, pois o seu sustituto, Paco Ferreira, alcalde de Gondomar, pois xa toma posesión. O que non me queda claro é, coa entrada de Luisa, vai haber un reaxuste de goberno noutras áreas en función do perfil dela ou vai a seguir todo igual? O tema dos perfis, pois sí, o teño en conta para o que é a reorganización. Pode chegar a velo. Ademais, tamén son, en base á experiencia xa que teño na Diputación, que son 7 meses, pois aquí sempre busco a excelencia, e a excelencia, pois que ao meu criterio a estamos mantendo, pero quero ir máis alá. E ao mellor implica algún pequeno movimento. Pero non nos confirmas que vai a ser vicepresidente? Remítome ao que dixen. Vale, pero non está confirmado. Remíteme ao que dixen. Non vas. Porque si non se diga. Podes insistir, si quer. O limón, vamos a traer un kilo. No, exprimido non. Exprimido non son... É o ácido non. Mira, están detendo as xuntanzas que tendes a nivel do partido que simplemente de celebración, de folgorio ou Sempre... por caso de Vigo? No, mirade, sempre que a nivel de partido, vos. Ya so que non me gusta falar neste foro de... Pero sempre lle a tradición, cando hai unhas eleccións, automáticamente se convoca unha xunta directiva provincial, onde se fai balance, e logo tamén pois acude, neste caso, o presidente do partido PPD de Galicia, tamén elixido polas urnas recentemente. Enmárcase neso, en algo que foi nas eleccións foron as eleccións municipais, sí, as eleccións municipais, se foron un domingo, creo que o venres, pois celebramos tamén xunta directiva. Me acordo porque tuvera ali despois da xunta directiva tuvera aí unha conversa cun amigo de Penide, que despois dunha semana pasara o que pasara con Penide. É por eso que sempre é así, é da dinámica do partido. Sí, non hai nada extraordinario, facer balance, ademais, é festa, sí. Bueno, 1.000.000 de gracias. Tédeme presente